Despois de 50 días seguidos de chuvia, semella que por fin o anticiclón das Azores vai deixar a súa pegada en Galicia. E non foi sen tempo, porque o eterno tren de borrascas puxo ao límite a moitos sectores, como aqueles que viven do mar. Nesta depuradora de marisco víanse dende onte abocados a pechar ata novo aviso. O 100% da plantilla se atopa agora mesmo parada. Canto tempo ides a intentar aguantar así? Vamos a intentalo, pero non vamos a poder aguantar moito máis tempo. Porque estamos a falar dunhas perdas moi importantes. As perdas son millonarias, o sea, isto está sendo moi complicado. Outro sector afectado é o da hostalaría. As terrazas baleiras daban boa conta de que non había moito ánimo nin para sair da casa. O bar ten que estar aberto, a luz ten que estar prendida, os empleados teñen que vir e os gastos son os mesmos. Si é certo que se vende menos e compras menos, pero a mercancía tela aí e tú échela que pagar, é evidente. Para que se fagan unha idea, en pouco máis dun mes, Galicia rexistrou tanta auga que abastecería a nosa comunidade durante máis de 100 anos. As inundacións e os asolagamentos xa eran o pan de cada día. Que faise imposible entrar aí a lavar cando chove. Imposible. É imposible, ademais agora subiron o tellado e incluso cando empeza a chover e ven o vento de alá, pois molla a xente que está lavando aquí. Así que, con todo o que levamos pasado, estas raiolas son como unha bendición. Fai un pouquiño de frío, é certo, pero ven o anticiclón, así que eu preparei a toalla, esta toalla aquí de piolín que teño eu, que sempre fun un pouco paxariño, e vou tomar o sol. Canto durará o bo tempo? Será este anticiclón suficiente para paliar todos os efectos dos temporais? Óscar onte ca toalla na praia de Samil, hoxe na terraza aí en Pontevedra, compañeiro esa envexa dos reporteiros galegos. Bueno, están contentos, non? Os hostaleiros, porque estes días, Óscar, ti non lo contabas tamén, moitos estaban vivindo unha situación desesperada, vamos, que a xente non ia nin a tomar un café. Pero totalmente, é que non viña ninguén, pero hoxe estamos aquí precisamente, estamos cun rapaz que estaba aquí tomando o café. Canto tempo había que non baixabas aquí a tomar o café? Pois dende o ano pasado. Desde o ano pasado entendo que non do mes de febreiro. No, dende decembro que leva chovendo sen parar, como un mes e medio, que non paraba, había que vir en balsa. Viñas en balsa, aínda así viñas, e ti notabas que a xente viña menos, que a xente do barrio viña menos por aquí? Home, claro, é que unha cousa é o frío, outra cousa é a choiva terrible que había e que non había maneira de sair da casa. E agora recuperando a vida un poquinho, non? Home, claro, aquí a disfrutar. A disfrutar e precisamente disfrutando tamén entendo que está Rafa, porque Rafa, ti estás recuperando a vida, estás recuperando a xente, falábanos desas perdas esta semana pasada e agora que recuperándose. Sí, pois aí vamos, dándolle un pouquiño, pouco a pouco, non é unha recuperación así que vai de seguido para arriba, pero sí, pouco a pouco, vamos dándolle. Recuperastes o tardeo, dicíasme que xa, por exemplo, no Entroido, non? Que tivestedes aí un día bo que non choveu, recuperastes un pouquiño. Correcto, sí, un pouquiño, bueno, traballouse ben, no Entroido traballouse bastante ben, e agora pouco a pouco non é recuperar, vamos traballando, porque recuperar o perdido xa non se pode recuperar. Claro, de entrada ti, por exemplo, neste bar que tes moita terraza, que tes moita posibilidade de terraza, estás empezando tamén eso, que os veciños parece que se volven a atrever, porque os outros días viñan todos para dentro. Sí, exactamente, o chover, date conta que na terraza non se pode sentar nadie chovendo, de feito, coa chuva xa a xente xa nin sequera sale da casa, entón, agora que non chove, inda que fai frío, pois empeza a xente a animarse a sair outra vez a tomar o café. A xente anímase, compañeiros, a xente anímase. Xa vistedes que onte estiven a unha praia, agora estou nunha terraza. A verdade é que hai que aproveitar o anticiclón, que nunca se sabe cando pode volver a choiva. Quédome aquí para sentir o pulso das terrazas de Galicia, compañeiros. Vai aí a servir porque temos a terraza chea. Rafa, isto está outra vez de bote en bote. Pois sí, aí vamos dándolle duro. Vou agradecido coa xente que volva a baixar e tamén agradecido co tempo que non chova. Desde logo, porque non chove, amigos, e isto sí que é noticia. Recuperamos as terrazas, a hostelería xa necesitaba un pouquiño. Ti tamén, que és o presidente da Asociación de Hostaleiros, isto ten que ser aire fresco para vos. Pois sí, isto é un suspiro, non é moito, pero bueno, pouquiño a pouco, vamos dándolle. Hai que recuperar os tardeos, recuperar o vermuteo, claro que é o momento. Por exemplo, temos aquí a este home. A ver, vostede está aproveitando para refrescar un pouquiño aquí o corpo. Hombre, claro, y aprovechando el clima, porque después de tanto tiempo lloviendo, se agradece este tiempo así. Notabas incluso no ánimo, que sí?
te baja mucho el ánimo. E isto, poder volver a estar sentado nunha terraciña, verdad? Claro que sí. Claro Isto é gloria bendita. A ver que temos por aquí tamén outro home que estaba aquí tomando tamén. Que tal está pasando vostede aquí recuperando o sol e a terraza? Isto é boa vida. En definitiva, é unha alegría que haxa este parón de tanta chuvia, tantos meses chovendo e agradecese moito este día sin chuvia. Desde logo que sí, amigos, agradecese moito e os que máis o agradecen de ver esta terraza así de chea son os hostaleiros. Chamamos a xente para que veñan outra vez a tope, Exacto, vamos ter que ir por las casas timbrando e dicindo que non chove. Así que, amigos, xa sabedes, eu quedo aquí de guardián da hora do vermú. Esto vai a tope. A hostalaría volve estar traballando arreo.